Bueno, buenos días a todos. Iniciamos la sesión. ¿Podría decir, si me permite, algo antes de pasar los puntos de día? No sé qué decir. Quería decir si les parece ben guardar un minuto de silencio polo pasamento de Saleta, que foi unha persona, pois creo que moi importante, moi relevante dentro do mundo da cultura, e para o Concello de Outeiro creo que moi importante tamén. Un minuto de silencio. Bueno, creo que debemos estar más o menos. Pues entonces vamos a dar continuidade ao pleno. Empezamos co primeiro punto. Aprobación da ata da sesión celebrada 8 de xulio de 2022. Alguna cuestión sobre este tema? Votos a favor da aprobación da ata? Unanimidade. Nos falta Suso, que está aí con un tema personal que posiblemente non pode haber. Segundo punto. Proposta de aprobación provisional da modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa pola prestación do servicio de escola infantil municipal. Punto e aparte. Bueno, a modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa pola prestación do servicio municipal, creo que teño todos os grupos, pero realmente o que ven a decir é que adaptar a nosa ordenanza municipal da escola infantil a proposta da Xunta de facer gratis as escolas infantiles de todo tipo, aparte das que son titularidade da Xunta, tamén de outras administracións, neste caso do Concello de Outeiro de Rei, para os pais de todo tipo de nenos. E cando quero decir de todo tipo de nenos, a ver se me explico ben, porque parece que non é unha expresión moi correcta. Que teña máis fillos ou menos, o sea, desde o primeiro fillo hasta o último, os que teñan, pois é gratis absolutamente para todos. Antes era para o segundo e sucesivos, e agora tamén se modifica a ordenanza para que os primeiros e sucesivos, ou sea, para todos os nenos, señan gratis as escolas infantiles. Nosotros creemos que debemos adaptar esa ordenanza porque evidentemente os nenos teñen é conveniente, además a Xunta así o propón, que en todas as partes da comunidade autónoma seña gratis. E esta gratuidade, quero deixalo claro, é gratis pos pais, pero non é gratis pos concellos. Os concellos seguimos tendo unha carga importante, moi importante, para que se poden manter estas escolas infantiles. Pero, bueno, nosotros creemos que é un servicio importante, básico, que debemos
seguir contribuindo a que esa xente de población de Outeiro de Rei, que a xente de Outeiro de Rei poda conciliar, que é fundamentalmente porque é unha escola infantil, non? Para poder conciliar, evidentemente tamén ten un valor educativo para os nenos de 0 a 3, pero creo que ten un valor altamente positivo desde o punto de vista da conciliación familiar. E todos nosotros vamos a seguir facendo ese esforzo que, xa digo, é moi importante, é moitísimo diñeiro. E o que propoñemos é a modificación para que para os pais, a partir de agora, seña gratis, teñan o número de nenos que teñen, desde o primeiro hasta o último. Non sei se hai algo que, se alguén quere preguntar algo sobre este tema, se quere... Non. Bueno, pois entonces pasamos a votar a proposta de modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa pola prestación do servicio de escola infantil no Concello de Outeiro de Rei. Votos a favor? 8. Votos en contra? 8, non? Perdón, non. Non, xa me parecía que non, pero bueno, podía ser que me equivocara. Votos a favor? 8. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 4. Queda aprobada a modificación da ordenanza. Terceiro punto. Proposta de resolución do concurso ordinario de provisión de postos de secretaría. Bueno, se estableceu o tribunal se formou unha semana pasada, estudiou todas as propostas que había 3, das propostas de xente interesada en optar ao posto de secretario deste Concello, e as puntuacións son as seguintes. Xa saben ustedes que hai 3 tipos de... Todo é concurso de méritos, evidentemente, non? Entonces, isto se podría facer simplemente deixando que o Estado e a Comunidade Autónoma resolver o concurso de méritos, pero nosotros introducimos o que dice a lei que pode facer calquera concello, introducir uns méritos específicos para o noso tipo de concello, non? Entonces, evidentemente, pues, contan os méritos do Ministerio, contan os méritos da Comunidade Autónoma e contan os méritos específicos das persoas que se presentaron tamén, que estableceu o Concello nas súas bases nun acordo plenario de fai algo de tempo, non? E entón, as persoas que se presentan é Francisco Javier, que ten méritos generales 14,51 puntos, ten méritos autonómicos 2,60, ten méritos específicos 1,30. Antía, que ten méritos generales 12,31, méritos autonómicos 2,45, méritos específicos 0,40. Cristina, que ten méritos generales 15,74, méritos autonómicos 2,70 e méritos específicos 0,60. Sumando esas cantidades dá o de Francisco Javier 18,41 puntos, o de Antía 15,16 e o de Cristina 19,04. Por lo tanto, a proposta do Tribunal proponer al Pleno de la Corporación Municipal la adjudicación del puesto de Secretaria de Ayuntamiento de Outeiro de Rei a Cristina Castro con DNI tal, y nosotros proponemos darle validez por parte do Pleno a esta proposta do Tribunal, o cual quen gana este concurso de méritos é Cristina, con 19,04. Frente a 18,41 e a 15,16. Alguna intervención ou algo que decir en este tema? Non. Pois entón vamos pasar a votar a favor da proposta do Tribunal. Votos a favor. Unanimidade. Non habendo máis asuntos, levantamos a sesión. Moitas gracias a todos.